Se a cara de quen se enfronta por primeira vez á zona cero era de asombro, a da xente que vía o bosque por primeira vez era indescriptible. Imagino que a sensación é como a de cando acabas de morrer e descubres que podes atravesar paredes ou como a cando Neo xogaba co espello de metal líquido. Esa sensación de cambiar de mundo, ou dito con máis propiedade, de ter un pé noutro mundo. Pero que demo, dixo Ramón sen forzas para rematar a frase. O sol da tarde case non podía pasar entre as polas daquelas inmensas árbores. El tiña a excusa de ser novato na materia, eu non, e aínda así cometín o mesmo erro que comete todo o mundo diante daquele espectáculo, porque ese é o único nome que lle pode facer xustiza, espectáculo, de espectacular. Imos? Preguntei desafiante. A onde? Preguntou escandalizado. Cando lle dixen que adentro do bosque miroume con cara de neno asustado, unha cara adorable, demasiada tentación para non caer nela. Sen deixarlle moita alternativa comecei a adentrarme na espesura. El mirou cara atrás, estudiando as alternativas. Ata me pareciu ver como daba a volta, pero non. Volviu mirarme e camiñou indeciso cara a min. Eu estaba segura, non sei moi ben por qué. Nunca me metera soa no bosque, nin lembraba a última vez que camiñara entre os xigantes verdes. Desde logo, nin eran tan xigantes, nin tantos como os que tiña diante naquel momento, pero a debilidade de Ramón fíxome máis forte, como un parásito que se alimenta do seu anfitrión. Imagino que a miña idea era acojonalo para que confesase todo o que tivese que confesar. Ao final era o que facían eles, só que en lugar de pechalo nunha habitación con espello, mentino no bosque animado. E funcionou. A conversa era trivial. Iso é impresionante, o chan non parece moi firme, que puro parece o aire, que bonita se ve a luz do sol entre as follas. E sin que poida determinar en que momento, confesou que me enganara, que Sandra estaba con Paco, retida, aínda que ela non era moi consciente, porque como andaban os dous ca tontería do namoramento, fora moi fácil enganala. De Salva non me dixo nada, nin falta que facía. O moi desvergoñado andaría co cachimán aquel dos helicópteros. Contoume do maletín que buscaban, e o que fixera cos cartos que me roubara. Ben sei que dixeras que os devolveras ao fondo. Oficialmente sí, iso é o que crea a concellala que fixen, pero comprenderás que é unha perda tirar tanta pasta alo en baixo. Sobre todo podendo a ter eu a bo recaudo para disfrutar dunha vellez tranquila. Debimo notar na cara, na miña a que tiña el. Claro que o comprendía. Esa era a vellez que tiña planexada para min, non che fastidia? Non me mires así, non pretendía utilizarte. ¡Ja! En serio, repartimos a pasta entre os 4 e nin toquei a miña parte. É que moito tempo non tiveches, aínda non sei como vos dou tempo a contalo para repartilo. El sorriu, sincero. Díxome entre risas que non o contaran, que o repartiran a ollo. ¡Que graciosito! Eu díxenlle que non ia volver baixar, que ali non quedaba nada, e que non me apetecía que me pillasen e que pensasen que toda a pasta que se supoñía que non había a roubara eu. O que me faltaba, facer todo o traballo, quedar sen nada e levar todas as culpas. El dixo que o comprendía, que Andrés tamén andaba algo preocupado pola reacción do concellal cando se enterase de que faltaban os maletíns, pero tamén dixo que se ocuparía de que fose o máis tarde posible. Cambiou o ton do seu discurso, comezou a lembrarme ao primeiro Ramón que coñecín, aquel tío divertido, espontáneo e sincero que che facía sentir que o coñecías de toda a vida. Sí, vale, volvíme colgar por el. Sería clorofila, Caín, xa está, unha non é perfecta. O enseñamento do amor fíxome desorientarme máis no bosque e calquera posibilidade de sair de ali que remotamente poidera existir na miña cabeciña disipouse automáticamente. Non o souben, o de que estaba perdida. Eu seguín camiñando na nube de maxia que me envolvía desde que entrei nas tendas centrais aquela tarde. Sabes, dixo agarrándome do brazo para que o mirase. Creo que tes razón. Mireino sorprendida, non porque me dese a razón, que tamén, senón porque non sabía a que se refería. Pensando ben, creo que tes razón, que non quedou nada ali embaixo. Ois, sabes cara onde imos, non? Sí, claro que o sei, dixen fixindo seguridade, non tiña nin idea, pero interesábame o de que tiña razón. Ela pensa que o seu cómplice metió os planos nun dos maletíns, que se confundiu, e agora mesmo, se teño que elixir entre que ti te enganases e que el se confundiu, creo que elixo que el se confundiu, pero non do xeito que crea concellala.